Moi boas, atópome en Melide un ano máis para participar na media maratón Os 21 do Camiño, percorrido que transcorre desde Palas de Rei ata aquí, ata Melide. Este ano foi unha locura, os que usa a páxina o primeiro día que iban a abrir as inscripcións tuveron que habilitar un segundo día, volveuse a caer a páxina e as inscripcións voaron en nada, menos dunha hora, non sei canto duraron. Este ano o obxectivo será correr a ritmo de 4, vamos probar a ver se conseguimos mellorar o tempo que teño, que é de 1 hora 25:51, se non me equivoco. E correndo a 4 sairame un tempo de 1 hora 23 que algo, xa non me acordo. Tamén estou aquí con miña irmá. Hola. Que vai correr a de 6 kilómetros. Suficiente. Non sei que obxectivo leva. Según ti, ritmo de 6, según eu, ritmo de 5:15, así que saldrá unha cousa intermedia. Eu creo que vai ser máis cerca de 6, porque corre aos últimos 6 kilómetros e prácticamente todo o tempo subindo vai chegar. Eu creo que lle vai costar, pero bueno, a ver. A se ver. Xa despois, cando cheguemos a meta, xa abordará as impresións, se ten ganas. E se non, xa vos lo conto eu. Así que nada, vamos xa coller o autobús e vémonos en Palas. Ten outro máis, Camiño. Día de atletismo para todos. Xa levamos 5 kilómetros a 3:52 de media, 44 por diante. Vamos.
Comezamos a subida do Carballal. Vamos. Ojalá gaiteros por todo o recorrido, sería espectacular. Pois ao final chove. Kilómetro 10, 41 segundos por diante. É bastante ben. A ver se damos aguantado. Aí estaba, benvidos ao mato. Comeza a correr na escalada. Kilómetro 15, las 8 por diante, pero non me vexo ben, vai costar, vamos.
Miguel Iglesias Tamores. Javier Renata. Daniel Álvarez. Aí estamos, outra media maratón dos 21 do camiño no bolsillo. Non sei aquí, miña irmá, que tal saldrían os 6 kilómetros. Pois bastante mellor do que algún esperaba. Ao final fixo a ritmo de 6. Non, a ritmo de 5:11. Ao final tiña a razón. Habrá por unha vez, habrá que darlle a razón. Solo Nada. que ti víalos moi duros porque son a recta final dos 21 e se veñen de atrás con tantos kilómetros sí que apretan. De feito, este ano volveu a pasar, xa veredes. Bueno, xa vistes no vídeo. Así que, nada, xa vou camiño das duchas. Depois imos pasar polo pós-carreira, recuperar un pouco de forzas. Pa estrada que miña irmá volve correr, non lle chegou a carreira. Vémonos xa no pós-carreira. Pois ata aquí o que foi a media maratón os 21 do camiño, con victoria para Pablo Otero en 1 hora 13 minutos e 5 segundos e Mónica Gutiérrez en 1 hora 19 minutos e 55 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 20 e 10º da categoría, un tempo de 1 hora 24 minutos e 11 segundos, a un ritmo de 4 minutos o quilómetro. O obxectivo cumprido e polo reloxo corrín xusto a un ritmo de 4 minutos o quilómetro, que era o ritmo que quería facer, e rebaixei o tempo que tiña nesta prova en 1 minuto 40 segundos. É iso que volvín sufrir na parte final. Tendo o quilómetro 14 e medio, máis ou menos, xa non me notaba tan ben para seguir tirando ao ritmo que o estaba facendo, e dende aí xa fun perdendo tamén varios postos. Ese tramo dende Furelos ata a meta sempre se me fai eterno, é un continuo combate entre a fatiga que levo e o reloxo por conseguir o obxectivo. As sensacións foron moi boas, saindo con máis calma que os últimos anos para intentar levar un ritmo máis progresivo e reservar algo para esa parte final, pero como xa comentei antes non escribiu de nada. Aínda así, moi satisfeito co rendemento obtido. O percorrido, pois o mesmo dos últimos anos, saída en Palas de Rei, onde se dá unha volta antes de poñer rumbo a Melide duns 5 km, logo xa collemos a zona do paseo ao carón do Rego de Roxán ata saír ao carón da Nacional, polo quilómetro 7,6, onde comezamos coa subida do Carballal. Cruzamos a Nacional, zona rápida e algo técnica para chegar ao quilómetro 11, onde nos espera a cronoescalada ao Mato, ata o quilómetro 12,5. Logo tramo para recuperar e nova subida ata o Coto, onde está a saída da carreira dos 6 km. Estes últimos kilómetros comezan baixando e cruzando o Legoreiro, subida cruzando o polígono industrial e pequena baixada ata Furelos. Xa dende aí resta 1,3 km todo o tempo subindo ata a meta. A distancia polo reloxo foi de 21 km. O prezo por participar foi de 25 euros e os puntos positivos, pois boa información da carreira, dúas distancias a escoller entre 21 ou 6 km, zona para aparcar preto da meta, servizo de autobuses en ambos sentidos, recollida de dorsais o día previo ou mesmo día da carreira, servizo de gardarroupas no lugar da saída, varios puntos de avituallamentos intermedios, percorrido moi entretido, animación durante a proba con gaiteiros, avituallamento final moi completo, zona de masaxe, duchas no Polideportivo Municipal a uns 650 metros da meta, premios non acumulativos, e medalla finisher que teño por aquí, e de agasallo daban esta bolsa, que era onde viña o dorsal, e tamén traía unha camiseta sin mangas, camiseta manga longa, e
uns calcetís. Este ano, a maiores, había unha tenda na zona de Meta con camisetas de outras edicións e algunha nova que acabei comprando esta. E os puntos a mellorar, pois o sistema de inscripción, que como comentei antes da carreira, o primeiro día que usa a páxina debido á alta demanda e o segundo día que se intentou, pois pasou o mesmo, pero xa se pode ir facendo as inscripcións a contagotas e quen tiña a sorte de que lle fora a páxina. Algo que espero que se mellore na próxima edición, aínda que como ten tanta demanda, pois vai ser complicado. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.